Imos agora ata a Coruña, onde un grupo de artistas montaron o taller creativo No Importa. Foi concibido como un lugar de traballo, pero tamén como un centro de exposicións e de outras actividades dirixidas ao público. A intención do colectivo é converter este espazo nun espazo vivo na cidade. Este edificio é un xermolo de creatividade. Nel traballa un grupo de mozos que un día decidiu xuntarse e compartir un espazo. Malia que a maioría deles son arquitectos, aquí teñen cabida infinidade de disciplinas. O taller creativo No Importa naceu hai máis dun ano como unha idea, un proxecto cargado de ilusións que hoxe é unha realidade. No Importa é un taller creativo que nace pois, un proxecto que nace hace aproximadamente un año, en el que pois, varios compañeros, arquitectos, moitos de nosotros, decidimos compartir un espacio para trabajar en él, ¿no? No es una zona solo de exposiciones ni una galería, sino es un sitio de trabajo en el que hay muchas disciplinas involucradas, ¿no? Desde pintura, escultura, fotografía, arquitectura, edición digital, diseño gráfico, diseño de moda. O colectivo non bautizou o proxecto como No Importa por casualidade. O nome resume a súa actitude desafiante ante a situación económica actual. Lo que no nos importa es la crisis, lo que no nos importa es la situación. No importaba no tener un peso, no importaban los alquileres, no importaba no tener espacio. Pues no nos importa o que diga a gente que es una locura, que no tiene ninguna lógica. No queremos ser una generación perdida, como dicen por ahí. Entonces al final, pues son dos compañeros, fue yo que dijo, el nombre no importa. Y directamente quedamos todos sorprendidos, decimos, ya está, ya tenemos nombre, no importa. O que sí les importaba era estar conectados con la ciudad. Por eso, un dos requisitos a hora de buscar emplazamento foi que este dispuxese dunha planta baixa. Foi así como deron con este edificio situado na rúa San Andrés da Coruña, que conta cun baixo e outros 4 andares. De aí que a planta baixa queremos adicala a facer calquera tipo de evento artístico, cultural, que nos interesa a nos, pero sobre todo que nos propone a xente de fora, por iso estamos abertos a iso. Que sea un sitio de conexión con a ciudad, con a planta baixa, onde haremos actividades, talleres, eventos, exposiciones, un pouco lo que vaya surgiendo e nos vayan proponiendo, porque tamén a intención é que a gente proponga e nosotros seamos un espacio vivo na ciudad, non só nosso, sino que a gente poda venir a compartir. A planta baixa que dedicamos a galería, non unha galería no sentido tradicional de que veñe un neno e pides un currículo, non, non, aquí o que importa é a calidad da obra e a calidad humana, da igual que a persona que veña non teña experiencia, non teña un currículo. Detrás de No Importa hai un total de 9 socios, aínda que con gusto reciben a colaboradores que queren traballar ali, reservándolles o último andar. As sensacións do grupo son boas, e máis tras recibir unha resposta positiva do público dende o día da inauguración do taller.